Miles de persoas participaron a tarde do sábado en Ribeira nunha cadea humana para reclamar unha sanidade pública de calidade. A iniciativa, convocada pola Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública, pretendía unir o Hospital do Barbanza co Centro de Saúde de Ribeira. Sabían que era un reto complicado, pero nunca perderon a esperanza porque consideran que o obxectivo é vital para a cidadanía, salvar a sanidade pública. Centos de persoas, incluídos representantes políticos de Ribeira, Boiro e A Pobra, uniron as súas mans para formar unha cadea humana que pretendía cubrir os 5 kilómetros que separan o Hospital do Barbanza e o Centro de Saúde de Ribeira. Bueno, pois a Plataforma de Defensa da Sanidade considera que esta cadea humana foi todo un éxito, tiñamos un reto importante por diante, un reto para apoiar a nosa sanidade pública, para defendela, para exixir melloras, e aquí estuvo a toda a población da comarca da Barbanza respondendo de maravilla. Sabemos que houve algunha calva por algún sitio, pero en xeral logrouse cubrir todo o percorrido. Moitas gracias a toda a población e a seguir loitando por unha sanidade pública digna e de calidade. Desde o Bloque Nacionalista Galego estamos apoiando esta movilización que se está a desenvolver hoxe en Ribeira e en toda a comarca da Barbanza para denunciar algo fundamental, que é a política sanitaria que está a aplicar o Partido Popular na Xunta de Galiza. Unha política sanitaria que o que vemos é que cada vez enriquece máis a sanidade privada, mentres que vai deteriorando e mermando a sanidade pública. Vemos ao longo do país como se repiten os problemas, como hai centros de saúde que non teñen as súas plantillas de persoal completas, que faltan médicas de familia, pero que tamén faltan enfermeiras, faltan pediatras. Vemos que non hai psicólogas a día de hoxe nos centros de saúde, non hai fisioterapeutas, e todo por unha decisión consciente do Partido Popular de seguir deteriorando cada vez máis a sanidade pública. O operativo precisou máis dunha hora de preparación, durante a que se cortaron varias estradas e se desviou o tráfico. Os participantes que chegaban en coche foron dirixidos ao Hospital Comarcal e os que ían a pé ao ambulatorio de Ribeira. Víamos nos últimos días como había noticias de que a atención hospitalaria se estaba deteriorando, que cada vez tardamos máis en ser atendidos por un médico especialista no noso hospital de referencia, que é o da comarca da Barbanza. Pois ante iso o que temos que facer é pelexar, traballar de maneira unida para dicirlle alto e claro ao Partido Popular que a sanidade non se pode seguir recortando, que a sanidade necesita profesionais suficientes e, sobre todo, recursos e medios económicos para que nos poida atender cando é preciso. Ás 5:30 da tarde leuse o manifesto da Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública en 60 puntos de longa fileira. Nel lembrábase a grave situación de deterioro que vive o sistema sanitario na comarca da precariedade contractual, con salarios indignos e da sobrecarga laboral que leva a moitos profesionais a marchar ao estranxeiro, onde aseguran son máis respetados e valorados. Levamos moitos anos con unhas políticas de contratación hacia os médicos realmente nun contexto contractual moi malo para os médicos. Bueno, pois para que vos fagades unha idea, pois a xente que cubría unha guardia se lle contrataba para facer unha guardia 24 horas e despois pasaban 3 días que non podían ser contratados porque tes que ter ese descanso despois de 24 horas, bueno, pois 3 días que non estaban contratados. Entonces, e era xente que, pois ao mellor, pois tiña, pois, ao mellor 15 contratos nun mes. Contratos por día, señores. Estamos falando dunha profesión médica a que teñen que acceder despois de moitísimos anos de formación e que costa moito a formar. Entonces, eso fixo que moitos deles pois se foran e hai que recuperalos, hai que volver a traelos con condicións dignas. Os convocantes enumeraron as dificultades que atravesan os centros de saúde de Boiro, A Pobra, Ribeira, Rianxo ou Porto do Son, onde faltan varias prazas de facultativos en cubrir. Isto provoca que milleiros de veciños non teñan médico de cabeceira asinado e que moitos sexan atendidos por profesionais diferentes en cada consulta, o que denuncian incrementos erros e retrasa tratamentos esenciais. As faltas máis importantes veñen sendo en atención primaria nos centros da comarca. Temos problemas de cobertura no PAC de Rianxo polas tardes, tiñamos compromiso de que se iba a facer un PAC polas tardes, a cubrir os PAC, pero estánse cubrindo de forma inestable con médicos sin personal de enfermería asignado. Despois temos vindo para aquí, desde Rianxo, en Boiro, de 11 médicos, 2 ahora mismo, 2 sin cubrir, de
longa duración. Temos en Pobra o centro máis recentemente afectado, unha concentración este xoves pasado demostrou que a población vai loitar porque se cubran esas carencias recentes, que son de 6 médicos, 2. En Ribeira é o centro máis afectado, xa levamos anos con 3 médicos sin cobertura dende hai máis de 3 anos. O que pasa que neste intro son hasta 4 médicos, eso sin contar pois, a falta de cobertura de ausencias pois temporais. Tamén advertiron das graves demoras nas consultas especializadas do Hospital Comarcal, con esperas de máis de 2 anos para ser atendido por un traumatólogo, un especialista en saúde mental ou para facer unha endoscopia, entre moitos outros. Tamén denunciamos no Hospital da Barbanza pois un problema que vemos acusando coas segundas consultas de especialidade, é dicir, coaquelas consultas que derivan despois de que te vexe o especialista, pois o especialista pide unha proba diagnóstica ou solicita ou empeza un tratamento de forma empírica e quérete ver pois en 2 meses, en 3 meses, en 6 despois de facerse a proba ou para ver o establecido o tratamento. Bueno, pois temos moitos problemas con esas segundas consultas. Alónganse demasiado, por qué? Porque son consultas opacas totalmente, ou sea, tempos de espera, opacos, non se contabilizan ou polo menos non se publicitan. Entonces eso fai que ao non ser visibles están aí agochadas. Por todo iso, pediron ao conselleiro de Sanidade que aposte por unha atención humanizada, segura, accesible, domiciliaria, próxima e equitativa, e aseguraron que seguirán protestando ata conseguilo, porque, como lembraron, o Barbanza quere médicos e tempos de atención razoables para as segundas consultas.